café, libreta e calceta. A ver se me acordo como se facía isto. Bueno, hola. Hai un mes que non gravaba, ou non houbo capítulo en marzo, pois porque me atropellou a vida completamente. Entre a alerxia, sinusitis de alerxia e mil cousas máis, pois non me deu para gravar. Cando estaba xa medianamente ben, xa era finais de mes, xe, mira, espérome po capítulo de abril, e así xa xunto todo, porque senón ibas cadrar moi pegados os dous. E tampouco é que estea extremadamente ben hoxe, porque, bueno, levo de fisios e médicos unha semana, teño unha contractura, que non vos podes imaginar o que é, que para calcetar teño que estar nunha postura como super para así, para que non me tire. Entón, pois, non estou calcetando moito, porque, eso, os problemas de cervicales, espalda, trapecio, cosas así, pois hai que tratalos con cuidado, porque unha xa vai tendo unha edad, que este ano aumenta como todos os anos, pero este mes en concreto é cando é o meu cumpleanos. Vale, pois, se vos parece, pois comezamos. Que fixen entre marzo e abril? Rematei o Exploration Station que vos ensinara no capítulo de febreiro e teño as hebras, o sea, están rematadas, pero non están cortadas, desculpade, teño que cortalas. E aquí o tedes, ao final, como quedou. Isto acabei a finais de febreiro. Eso, no de febreiro ensinara vos un poquinho como iba. Non acabei todos os restos que tiña, non me quedan algunhas boliñas, pero, bueno, esas poderei metelas en calquera gorro, unha cousa pequena, porque tampouco ahora xa non me queda a cantidade de... Isto era flora. Sí, la flora. Non me queda a cantidade de flora suficiente, que eu recorde. Non sei que me apareza por aí outro novelo perdido, pero creo que non. Creo que todas as cores que tiña de flora van neste. Entón, nada, como vedes, quedou grandecito, en tonos azuis e grises. Eu fixeno, o patrón pedía 4 cores, eu fixeno con... non, o patrón pedía 3 cores. A ver... 1, 2, 3... Pedía 4 cores. Pedía as 3 cores do corpo e despois a cuarta cor das raias que vai entre as liñas. Non vides nada. Deste, que van entre as liñas, que no meu caso é un azul marino. Eu, como tiña un outro azul, pois metinlle 4 cores no corpo e despois o de separación. Entón, o meu vai con 5 cores. Pois para eso, para aproveitar as raias. Aproveitar os novelos que tiña de flora, por aí. Paso un mes sen gravar e xa me costa. Pero bueno, nada. Eso, Exploration Station, Stephen West, e teño que cortar as hebras porque rematadas están. Vale, que dicirvos deste patrón? Son simplemente puntos dereitos e reveses, unha parte que ten de deslizados, outra que ten de brioche. É super fácil. Eu creo que é un patrón para principiantes aventureras que queiran probar diferentes texturas, simplemente con puntos dereitos en reveses. E nada, é que non ten nada, simplemente algunha lazada e xa, é moi faciliño. Eso, para principiantes aventureras, maravilloso. Outra cousa que rematei, non sei exactamente que día, pero teño que telo apuntado polo outro lado, porque xa sabes, eu nesta libreta, neste sentido, escribo para podcast, e despois xiro en este sentido que tenga o corazonciños, escribo pois notas sobre o que vou facendo. O vela cadeino, pois cando xa estaba un pouco mellor dixen, voume esperar a gravar, o 23 de marzo. 23 de marzo que, bueno, non, ese día foi o que empecé outra vez con alerxia. Foi o día que estuve ben no mes e despois xa volvín outra vez a estar mal. De verdade, a alerxia este ano machacoume por completo. Vale, pois acabei o 23 de marzo o Chal Bubel, que vedes aquí, está bloqueado
as hebras están sen rematar e sen cortar, o sea, estaban sen as dúas cousas. Non a bloqueei sen rematar as hebras, que eso non o suelo facer. Pero que, o sea, a parte de cremita e gris, gústame tantísimo. E estes detalles así das liñas máis anchas, queda tan bonito. Pero bueno, é un... Poño así na cabeza. É un chal que se empeza por esta puntiña, va aumentando simétricamente en ambos lados. Durante todo o tempo do chal faz unha doble diminución centrada aquí no centro da chal e faz aumentos a cada lado para que colla esa forma de ángulo recto aí. E despois chega un momento, que me despeluxo toda. Chega un punto que xusto cando fago o cambio de cor no que sigue medrando dun lado, pero do outro disminúe, por eso fai o pico. Deste lado vai seguir medrando, pero deste lado non fai os aumentos, polo tanto, a doble diminución centrada diminúe, en realidad, porque non estás facendo os aumentos. E ten varias texturas, que vos vou explicar así por riba o que son. Vale, a primeira é o punto xersei, porque tan pouquiños puntos non quería que o principio fora tan complicado, porque empezas con moi pouquiños, empezas con 5. Sí, creo que eran con 5. Tería que comprobar as notas porque agora mesmo non me acordo. E despois fanse estas rayas que me encantan. Aquí nas primeiras non se ve tanto, ou creo que non se ve, pero que nas seguintes vese tan guai. Que son simplemente voltas curtas. Voltas curtas nas rayas en gris, porque na en branco é punto bobo, simplemente. É unha ida e volta en punto dereito, ambas voltas. E eso son 5 puntiños de voltas curtas, cada 5 puntiños, de forma que queden intercaladas. A daqui non coincide cada arriba, vai no medio das dúas, pero sí que coincide ca terceira. E faise super bonito. Creo que é un detalle moi sutil, pero que queda chulísimo. Para min pareceme que queda chulísimo. Despois vai esta rede, vedes aí, pois que son dobles diminución centradas e lazadas. Non ten, xa a diminución que estás facendo aquí é a que faz aquí. É exactamente a mesma, cosa que intercálalo con lazadas para manter o número de puntos e lograr esa rede que vedes aí. E así hasta que chega o momento de, todo eso intercalado con franxas de punto xersei, e despois chegas ao cambio de cor, no que eliminas o gris da túa vida, que son uns 50 gramos. Que non dixen nin que o fixeno con Merino Baby, que é un sport un poquinho grosa. Eu case recomendaría, para non andar pillada de metros, facelo con fingering, con 50 gramos de fingering, porque sobroume literalmente 2 metros do gris, de 50 gramos de sport, sobraronme 2 metros. Entón, eu creo que sería mellor facelo con fingering. Vou non volver a facer e vou non volver a escribir para fingering. Entón vou necesitar facer os cálculos para fingering. Porque eso, para sport quedoume 2 metros, é que non me sobrou nada. E tanto do cremita como do laranxa usei 100 gramos de ambos e sí que me sobrou. Non o teño apuntado, pero sí que me sobrara máis que do gris. Do gris, dos 50 gramos, sobroume nada. Moi pouquiño. E non vos comentei, non fun cortando hebras, por eso só hai esta aquí. Fui nas levando polo lateral. Non é un icor de 3 puntos, é un icor de 2. Pois vai por... Non queda completamente escondido, por eso podese ver o gris por aquí, un pouquiño. Non sei se podedes ver, pero ese un pouquiño gris por dentro do cordonciño. Vale, seguinte. Esta textura pareceme moi chula. Son puntos deslizados e, ademais, cruzados. A veces cruzan para a dereita e outras veces cruzan para a esquerda. Entón faz unhas 2 voltas do laranxa, faz 2 voltas co branco deslizando uns puntos cada 3 ou cada 5, ahora mesmo non me acordo. Vou dicir cada 3, parece cada 3.
E despois, na seguinte de laranxa, vas volver a traballar os laranxas que tes deslizados das anteriores, pero facendo cruces de puntos para que, en vez de que queden líneas rectas, fagan estes cruces de alas. E nada, e despois a última textura que lle incluen foron estas folliñas, que me parecen preciosas, porque me recordan un poquinho tanto as follas das árbores como a plumaxe da bubela. Creo que é precioso. E así hasta o final. E no último, simplemente, pasa a última banda de punto xarsei, gustame porque se recolle así, non me molesta que se recolla, é máis, gustame porque dalle como un poquinho máis de consistencia ao borde. E nada, cerrado dos 2 puntos, porque en vez de ser dun icor de dun icor de 3 é un icor de 2 e nada, iso que aquí o vedes. Para bloquealo hai que ter en conta que fai a puntiña aquí e que este lateral debería quedar recto, que cando o estás facendo a veces non é evidente que queda recto, pero wow, que precioso. Se vos fijades, eu creo que se me abriu un pouquiño porque desde o principio fórmase un ángulo recto en todo. E como pasa a luz a través del. E que isto en fingering vai quedar ainda incluso máis bonito. Me flipa. Vou buscar unhas cores que sexan similares, porque gustame moito este laranxa, porque non é laranxa óxido, é máis... Aparte, creo que é mandarina. Creo que é o laranxa mandarina de Drops. E parece un laranxa super lindo. E o cremita, en realidad, non é o cremita, é un tono limón pastel, moi suaviño. Pero eso, o laranxa este pareceme super lindo. Nada, ensino vos, eso, como vos digo, bloqueei non sen rematar as hebras, pero é unha preciosidade. Ahora mesmo estou morrendo un pouco de calor, ainda que baixaron as temperaturas dun día para outro unha barbaridade. Aquí vedes un pouquiño así. Ahora ensino volo por atrás. Vou pedir textos, así que como queda isto, que é precioso. Eu creo, de verdad, que encántame. Non sei se facer un que sexa só estas texturas. Me parecen preciosas. E aquí tedes o outro que tamén é bonitísimo. E un que sexa só a textura das follas tamén sería precioso. Pero eso, por un lado temos a cola da bubela e por outro son as alas da bubela. Bueno, o resto do corpo é ese. E aí está. A miña bubela. Xa está. Que me sinto un pouco ridícula modelando o chal. Estou contentísima con como quedou. Vou no volver a facer e vou no escribir. Buscarei testes e publicarei algo por aí, seguramente. Vale. Vamos a comprobar a libreta. Temos o Exploration, o Bubela e isto que fixen nunha tarde aproveitando uns restos que tiña de Drops Nepal que fixenlle, non sei se aprecia son 2 cores, que fixen foi un punto liño a 2 cores que cando fixen nun xersei, en que xersei foi? Nunca sale na revista Line, que fixen eu ca la que merquei en Nelinés, o Vespertime. Gustoume moito o punto, porque eu fixera punto liño, pero fixera nunha cor soa, e nunca me acordaba. O sea, non me resultaba intuitivo de memorizar. Pero o feito de ser con 2 cores resultoume moito máis sinxelo de ver cando me tocaba deslizar e cando me tocaba tecer na volta que tocan deslizar e tecer, pois eso. E aquí tedes, é un boca de lobo que fixen, que a táctica foi facer un cadrado, o sea, a base, salen as agullas, ves? Este é o problema das bolsas de la, que salen as agullas por fora. A base é un cadro no gris este, que é un pouquiño máis pequeno co interior do marco. Despois, montei puntos, fixen
hasta o largo que fora, non me acordo ahora mismo cando medía, despois recollín puntos laterais de montaxe do lateral e fixen en circular ata arriba o punto liño. E despois cando me deu a min por facelo, o que fixen foi separar os puntos en dous, facer aicos no lateral e continuar en plano esa metade de puntos hasta ter o suficiente como para facer solapa e cubrir o marco. E despois cosino, e xa está. Ao facer ese aicor, perdese un poquinho do largo da solapa para o suficiente como para que as bisagras non quedaran cobertas. Eso foi polo que lle fixen o aicor, para perder un poquinho de puntos e ter un borde máis limpo. E nada máis que dicirvos desto, que está un pouco duro, pero queda moi chulo. E iso, o problema é que ao ser de lá, pois as agullas salense por fora. Entón, non sei se facerlle unha funda así. O que ainda non fixe efecto. Un forro, non sei se facerlle un forro. E nada máis que comentarvos desto. Vou escribir estilo receta para que poidades, se tedes algunha boca de lobo, que poidades facer se queredes. Vale, que máis? O que teño dentro, que me fura, é o tubo de calcetíns, que eu acabei, pois non sei cando acabei. Aquí está o fío de que acabei, o tubo. Está aquí, desde o principio, que ten unha montaxe cunha cor diferente. E nada, pois chegará o momento de facer elásticos. Non sei se... Eu creo que sí que vou facer eso. Vou non dividir xa. E vou facer elásticos dos dous ao mesmo tempo. Casi acabo antes. Porque moitas veces o que fago é xa nesto mesmo fago elástico, despois pecho, despois retomo puntos, fago elástico e pecho. Pero o que podo facer é colocalo en Magic Loop e xa facer os elásticos ao mesmo tempo. Cortando sen cortar. Eso... Mira, vou non cortar xa, sí. Así xa os teño separados, fago os elásticos e despois só teño que retomar e facer as puntas. E que senón teño que facer elásticos, separar puntas. E aí xa hai unha operación no medio que me impide facer as cousas seguidas. Entón nada, separo e despois xa fago elásticos e puntas. E non sei cando lle farei os talóns, porque tampouco sei para que han facerllos. E nada, teño que buscar na miña reserva pois un que lle cadre a esta Fabel. Este é a Fabel, se vos interesa, é a cor 604. Que é así en marróns, que é un gris amarronado, non me parece gris, ou é a luz aquí, me parece un gris limpo. Tengo un tono marrón e azuis. Que incluso creo que na pantalla se ve un pouco marronciño aquí atrás. E antes vese máis gris. Eu creo que aquí atrás se ve máis marrón. Pola sombra. Ou pola luz, ou non sei. E nada, eso. O tubo de calcetíns. Vale, que vos ensino que estou facendo. Montei uns calcetíns en Magic Loop, que había moitísimo que non montaba, o sea, este ano non estou facendo calcetíns ningún. Creo que os primeiros calcetíns que teño este tubo e isto, non fixen este rematados, non, pues nada, son os primeiros calcetíns que monto en Magic Loop este ano. Esta é unha Fabel que me flipa, moi bonita, moi linda. E estou facendo unha pequena textura de deslizados. Estou facendo 3 dereitos deslizar, na seguinte calcetar todo. Que non... O será o cambio do fío cada 2-3 voltas non se está notando moito, pero se o comparades co que é o revés, eu creo que sí que se nota a diferencia entre o que é o punto liso, xersei básico, do que lle fai este detalliño do punto deslizado. Montei os puntos como para min, así que pois supoño que serán para min, porque me parece moi bonito este fío. Este
Non sei onde vai a faixa. Teño aquí. Bueno, estou usando a hebra de dentro de fora. E a verdad, quedan moi bonitos. Quedan moi bonitos. Gustame moito. Moi lindo. E puxen eso, a punteira usei unha cor mostaza, que ainda me queda, entón, pues, será tamén para elásticos. E non sei que talón facerlle. Ainda estou no punto no que podo empezar, no que podo facer talón de solapa. Desde a punta que tens que ir facendo aumentos, entón, pues, ainda podo decidir nunhas cantas voltas tomar a decisión. Vale. Isto. Calcetíns. Mais montado. O xersei do meu mozo, que se metedes en Instagram vistes que puxo unha foto de eu probando. E que me queda moi ben. Fixenlle ai, non me sale a palabra que estou buscando. O elástico do colo. Fixenlle o elástico do colo. Na foto non o tiña. Entón, pero fixenlle para volver a probar e a ver se axustaba un pouco máis. Porque o vía como demasiado aberto. Eu non sei se... Pero de vino... Pesa. É merino e bambú. É merbú de Jarnity. E aquí vedes. E vexo que a sisa quedoume como super ancha. Eu creo que a él... Bueno, ten máis espalda que a min. Vamos a pensar que non lle vai quedar tan baixa a sisa. Teño moito medo de lavar isto e que quede a sisa aquí abaixo. Pero bueno, vamos a ter confianza. Porque se non temos confianza, moi mal. Pero eu creo que sí. Non está tan baixa. Dame a min a sensación. Pero non está tan baixa. Porque, bueno, non me está axudando nada este brazo. Pero... No. Está perfecto. O que vou facer é, non estou moi segura do largo da manga, aínda me queda o ovillo que estou usando a hebra de dentro e de fora para facer as mangas, estou nos facendo o tándem. Se recordades, estou facendo as dúas ao mesmo tempo, teño marcadas todas as diminucións. O que vou facer, porque non estou moi segura do largo da manga, vou bloquear xa. Aínda me faltan, creo recordar, unhas 5 ou 6 disminucións, pero é que na mostra isto estirarame moito ao largo. Entón, eu creo que non me van facer falta ese tramo de 5 disminucións. O sea, as disminucións sí que as vou ter que facer despois, antes do elástico, pero quero dicir, o tramo das 5 disminucións son 5 por 4, fase disminucións cada 4 voltas, son 20 voltas. E 20 voltas este cachiño de aquí. E eu creo que non me fai falta tanto, porque eu creo que isto estiraba moitísimo ao largo. Na sisa non vai estirar tanto. Facedme caso. É que agora estou insegura co raglán. Bueno, da igual. Non sei, vino agora aquí na mesa e non sei. Onte cando o puxen non me quedaba tan baixo, non? Espera, vou comprobar a foto. Non estaba ben. É que, claro, pasa tamén cos calcetíns. Bueno, en xeral, con todo o que calcetamos. Estamos acostumbradas a ver en tenda roupa non tan ancha. O sea, como que estira máis. Non sei explicalo. Que cando vemos, como no caso os calcetíns, ti velos na tenda e son unha mingurria, e os nosos, como case teñen o tamaño do pé, velos moi grandes. Eu collín o móvil para mirar a foto. Eso. Ai, a miña cabeciña. No, de sisa está ben. Está ben. Cosa que, claro, onte non tiña os puntos collidos do colo, non tiña o elástico feito. Entón, como que estaba moito máis aberto. Entón, sí que dá a sensación que ten o ombro un pouco caído. Pero de sisa, bueno, de sisa ben. Vamos a confiarnos, non hai... Se non confiamos, non hai confianza. Vale. Agulla de 3,5, merbú de Jarnity, que collín o ano pasado
no Villofest, en Monforte, e a idea era que estuvera antes de o Villofest. O que vou facer é bloquealo simplemente por ver o tema das mangas, que non confío no das mangas para nada. No do Raglan confío, imos confiar. E nada, quédame un novelo, que é o que co que fixen a mostra, que siga a mostra sen cortar, por se acaso. E nada máis. Nada máis que dicir sobre isto. Estáme levando media vida facelo, porque a trenza... nunca me acordo se é estona ou letona. A trenza que lle estou facendo para separar os bloques leva un montón facela. O sea, non é difícil, pero como teño que andar cambiando de agulla para que non quede extremadamente estirado, ese de ter que andar ca outra agulla é o que me está a min ralentizando, porque me dá pereza. Entón está me levando tempo por eso, porque me dá pereza cambiar de agulla. E iso, nada máis que dicir do Show Basic. É unha modificación do Show Basic ca textura que me inventei eu. Xa. Falando de cosas que me estou inventando, montei unha camiseta cun fío que collín en Entreiteje o ano pasado. E iso, é esta de aquí. Fixe unha mostra de punto xersei e despois comprobei que estas texturas non me modificaban a mostra, non me modifica case, pero son moi sinxeliñas e non fai moito diferencia. Ves? Non hai unha diferencia no borde. E nada, teño uns vídeos subidos noutras redes, vídeos curtos nos que podedes ver como se fan estas texturiñas. Esta sí que estira bastante, é algodón e viscosa e estira bastante ao largo, entón tiña que seguir hasta os 35 centímetros, pero hai que ter en conta que medra largo. Entón, ainda que aquí, ahora mismo, tivelos, se un mido, medían 27, se mal non recordo, esta regla é de 30. Pois eso, non chega a 30. Está en 28. Isto, a cousa é que co peso, isto pasa de 30. Entón, non sei en que volta estou ahora mesmo. 1, 2, 3, 4. Estou na metade xusta desta banda de textura, que vos lo estou ensinando polo revés. Es que ten eso, son unhas 13 voltas cada textura. 13 voltas e despois a bandita de separación, 13 voltas a bandita de separación, e ahora mismo teño 2, 4, 6, 7. Estou na 7ª volta desta bandiña. Entón, que vou facer? Pois acabei o primeiro novelo e agora que vou unir o segundo novelo vou acabar este medio corpo que vai ser o dianteiro e de paso xa uno o novelo, pecho o que vai ser as costas da camiseta e continuo co dianteiro agora que meto o segundo novelo. A idea do deseño é que por diante dé a sensación de que é un cuello halter o colo, pero que por atrás sexa cruzada, teña tiras cruzadas. Entón, vale, de momento hasta aí vimos. Teño o corpo, vou agora facer eso cando una o segundo novelo e vou facer disminucións nos laterais para que isto faga cuello halter. Pasa que despois teño que facer unha tira para que dé a sensación de cuello halter que continúe solta pola espalda e que se crucen atrás. Teño imaxes, non sei se as poño aquí ou mando vos directamente os vídeos que teño subidos noutras redes. Eu creo que vai quedar chulísimo. Aparte, este azul é unha preciosidade. Eso. Non sei se o dixen, é a falesia de Rosarios 4 e un azul, é que a mí un azul flipa. Nada máis que engadir. O azul así eléctricos, Klein, potentes, que parece que vibran. E aparte, o ser dúas fibras diferentes, ten diferentes hebras que teñen unha tonalidade lixeiramente diferente e tamén un brillo lixeiramente diferente. Entón ten unha... é precioso, é precioso. Non sei se o poderíades, que non sei hasta que punto a cámara vai pillar
esa diferencia sutil na hebra, que ten unha hebriña máis clara. Eu creo que sí que se aprecia. Se todo se lle dá a luz así de repente que o estades vendo mellor. E nada máis. Foron febreiro e marzo, non é que fixera moitísimas cousas, como podedes ver. A ver se o mes de abril mellorou un pouco. Está. Estou cansada de estar enferma, estou cansada de que me doia o ombro, estou cansada. Entón, nada, pois, pola miña parte, moitas gracias por estar aquí, por ver este vídeo despois do mini parón que me fixen eu por salud física. E nada, pois moitas gracias. Vemos no seguinte. Chao.